Podemos facer algo para que entre? A F non lle entra audio. Sí. Benvidos. Benvidos ao pobo dos Pérez, neste lugar chamado O Mesón, que pertence á área de Ramón. Moitísimas gracias a candidata número 1 por Lugo, Elena Candia, e a candidata por Ourense, Marisol. Moitísimas gracias aos 4 alcaldes que son responsables deste lugar especial, dun lugar donde se encontran os ríos, as montañas, as provincias, os concellos, as parroquias e os partidos judiciais. Seguro que un dos aspectos que distingue o ser humano do reino animal é a capacidade para identificar, para apreciar e para producir símbolos. O simbolismo nos permite plasmar en emocións e en pensamentos complexos dunha forma sinxela. Atopar un símbolo, buscar un símbolo e ese símbolo transmite cousas que serían moi difíciles de explicar, cousas que teríamos necesidade de moito tempo para concretar. Quizás non existan razóns obxectivas para empezar unha campaña á presidencia da Comunidade Autónoma nun lugar como Os Peares, pero, aínda que creo que non merece a pena argumentalo, e moito menos intentar facelo de forma convincente, vos podo asegurar que este lugar é o único lugar onde a min me gusta empezar. Temos por diante 15 días dunha axenda intensa, como todas as campañas electorais, 15 días ademais dunha axenda distinta, porque todavía estamos sufrindo os impactos da pandemia do coronavirus. Temos 15 días para escoitar a moita xente, as súas inquedanzas, acabo de escoitar varias. Temos tamén 15 días para que a xente coñeza as nosas propostas, 15 días para que coñeza o noso balance, 15 días para recordar todo o que evolucionou Galicia na última década, 15 días, en definitiva, para debullar o proxecto que queremos para que este pobo siga unido, para que esa Galicia única siga sendo unha cidade única, para que todos os povos que conformamos a Galicia teñamos a Galicia como patrona. 15 días para pisar cidades, pisar aldeas, pisar lugares pequenos, lugares moi pequenos, lugares maiores, lugares máis grandes, para recorrer a costa e o interior, para mirar as rías e os ríos de Galicia. Temos 15 días e había que comenzar. Todos os comenzos, polo menos para min, empezan aquí, nos Peares. Despois dunhas semanas que sacudiron o mundo, podía pensar que, dado que estamos nunha situación distinta, podíamos comenzar nun sitio distinto, pero equivocaríame. E por eso lle pedín aos directores de campaña poder volver a este lugar para empezar esta cuarta campaña electoral. Todos, creo, estamos de acordo en que na vida, e por lo tanto na política, hai que saber moi ben de onde se sae para saber interpretar onde está un e, sobre todo, tamén para albiscar a onde quere chegar. En case 3 décadas que levo servindo a Galicia, con distintas responsabilidades, con distintos lugares, pero servindo a Galicia, sempre presumín de ser dos Peares. Isto non é algo que me teñan que agradecer os veciños a min, senón que é algo que eu teño que agradecer aos veciños. Se non fose aquí o cruce de camiños no que nos atopamos, os 4 concellos que xestionan estas casas, estes lugares, estas 2 provincias, agora en Ourense, o cruzar a ponte en Lugo, o cruzar a ponte de ferrocarril, volvemos a Ourense.
Se non fose daqui, do lugar onde se atopa o Búbal e entrega as súas augas ao Miño, e donde os cañóns do Sil finalizan confluindo tamén coas augas do Miño, pois se non fose daqui, eu non sería Alberto Núñez Feijóo. E esta vila debolle moitas cousas. Como todo o mundo lle debe o pobo onde naceu, o pobo onde se criou, o pobo onde empeceu a saber, a ler, a escribir, e tamén, por suposto, a entender a vida. Probablemente, se non fora de aquí, non lle daría valor a buscar os puntos de encontro, a buscar os consensos sobre os temas básicos e a buscar un foro de diálogo onde a xente poidera falar con independencia de onde nacera, de onde sexa ou do lugar ao que pertenza. A esta vila lle debo darme conta da ausencia absoluta do valor das fronteiras. Non ten ningún sentido as fronteiras administrativas. Non vale para nada as fronteiras das provincias. Non vale para nada as fronteiras que se levantan con muros. Non ten ningún sentido, en definitiva, ser dun concello, por moi importante que sexa, xa sexa a Peroxa, ou Nogueira de Ramuín, ou Carballedo, ou Ferreira de Pantón. Aquí somos 2 peares. Temos 4 concellos e 2 provincias, pero somos 2 peares. E esta vila, por suposto, pois lle debo o cariño da xente auténtica, da xente que tiña moi pouco e que, sin embargo, era moi feliz. Por eso, ese cariño que un mama dende o principio, pois vai marcando a vida e o porvir. É verdad que é moi fácil decilo, pero é moi difícil conseguir ser profeta na terra de un. E eu teño que agradecer aos veciños dos Peares que cada vez que teñen posibilidad de elixir, elixan libremente, democráticamente. E que os porcentaxes dos votos que nas eleccións autonómicas se recollen na Peroxa, en Nogueira de Ramuín ou en Ferreira de Pantón, suben do 65%. E o porcentaxe dos votos que se recolle en Carballeda sube do 70%. Por tanto, ser profeita nunha terra, na propia terra onde nacín, tamén o quero agradecer neste comenzo da 4ª campaña electoral. Por tanto, arranca nun lugar excepcional, nun lugar de cruce de camiños, de cruce de ríos, de cruces de concellos, de provincias, de partidos xudiciais, arranca nun lugar excepcional unha campaña que tamén vai a ser excepcional. E vai a ser excepcional porque tentamos todos os compañeiros e compañeiras conseguir algo excepcional, que é gañar por 4ª vez consecutiva e conquerir a 4ª maioría absoluta consecutiva nunha España fragmentada, en unha España donde hai multitude de partidos e poucas ideas que unan, e lamentablemente moitas que enfrontan e dividen. Nestos 11 anos de presidente da Xunta tocoume lidiar sempre con problemas, con dificultades. No ano 2009 empezábamos coa crise daquela negada oficialmente, pero coa profunda crise económica que produxo en Galicia, por exemplo, no último ano, entre o ano 8 e o ano 9, 54.000 parados máis nun solo ano. Tocoume aqueles anos de austeridade e de dificultades. Depois veu o ano 2012 e nos tocou outra vez en aqueles meses onde se discutía se España necesitaba para chegar a fin de mes o diñeiro de Europa e, polo tanto, pedir o rescate. Fixemos aquela campaña electoral do ano 12 e volvimos a conseguir a confianza mayoritaria. Chegou o ano 16. E o ano 16, onde se acababan de producir 2 eleccións xerais, se amenazaba coa terceira das eleccións nun ambiente absoluto de inestabilidade, cun goberno en España en funcións desde facía meses. Nos presentamos en aquel setembro do ano 16 e dimos un mensaxe de estabilidade de que sí se podía conseguir unha maioría suficiente para gobernar nunha nacionalidade histórica
en un lugar senlleiro de España que é Galicia. E agora volvemos no ano 20. Volvemos no ano 20 despois de superar un ataque brutal do coronavirus, dunha pandemia que impactou en España e, por suposto, nas partes que a conformamos en Galicia. Volvemos nun momento difícil, nun momento onde aínda non está solucionada e, ademais, ten xa os efectos dos brotes máis os efectos económicos e sociais que trae e que trouxo a pandemia. Xa máis tivemos, por tanto, unha tarea fácil. Pero, como podedes comprobar, este lugar non é un lugar fácil. Aquí non hai grandes prados, non hai grandes llanuras, non é fácil poder vivir nun lugar escarpado, con ribeiras, con ríos e con colinas e montañas que non son fáciles para traballar. Por eso, o que non este preparado para momentos difíciles, o que non teña experiencia para xestionar momentos de enorme dificultade, lle propoño que non se adique a política e que tampouco se adique a intentar ser presidente de un lugar tan especial como Galicia. Eu quero ser presidente por cuarta vez porque quero seguir servindo a Galicia por cuarta vez. Porque quero traballar por algo o que queremos os galegos, que é a nosa terra, e porque me poño a disposición de esta terra que é a nosa. A reactivación de Galicia non pode vir, nin vai a ser froito dos dogmatismos, das improvisacións, dos experimentos, nin da inexperiencia. A nosa terra necesita un proxecto sólido, un proxecto que teña experiencia de anos xestionando momentos difíciles e que mire a cara aos problemas, que non os agoche e que non intente ocultalos. Cando falamos da comunidade que queremos, adoito referirme ás 4 Galicias. Eu quixera, para finalizar, esas 4 Galicias que impregnan o noso programa electoral son as 4 Galicias que se xuntan aquí nos Peares. A Galicia verde. Este é un lugar verde, todo o ano. Toda a nosa paisaxe é unha paisaxe verde os 12 meses e esta paisaxe no que se inicia ou no que se finaliza a Ribeira Sacra é, sin dúbida, o exponente da Galicia verde na que vamos a traballar os próximos anos. Esa Ribeira Sacra que está a punto de conseguir estar no mapa da humanidade como patrimonio da humanidade é, sin dúbida, un proxecto no que me sinto moi orgulloso de participar. A Galicia innovadora. Pode pensar a xente que este pobo non era innovador. Neste pobo onde traballaban máis de 5.000 personas facendo os pantanos e traendo a luz, a electricidade a Galicia do interior, neste pobo onde se facían 3 embalses simultaneamente, os 2 últimos do río Sil, San Estevo e San Pedro. E tamén un dos embalses máis importantes do río Miño, o embalse dos Peares, que trae a auga e recolle a auga do embalse máis grande de Galicia, o embalse de Belesar. Era un pobo innovador. Innovador foi porque foi un dos primeiros povos de Galicia que tuvo luz eléctrica. Non polos embalses, senón por un muiño que hai no río Búbal, e un innovador da época, Bautista Vicente, pois fixo luz eléctrica pública nas rúas dos Peares, cando outros povos moito máis grandes que este non tiña luz eléctrica no alumeado público, e aquí, grazas a un muiño e grazas a un innovador, que foi quen de facer a primeira hidroeléctrica de un pequeno río como Búbal, río Troiteiro, e que ademais fixo moitas outras cousas, como facer unha excelente fábrica de gaseosas, é unha pena que non as haxa, e de facerlle competencia a Fanta e a Mirinda. Non sei se Mirinda alguén a recorda, eu sí, porque se vendía nos bares, pero sempre se podía pedir un bilop, de naranxa ou de limón ou de cola. Bilop significaba Vicente López. Por tanto, queridos amigos, aquí fomos precursores da Coca-Cola e da Pepsi
aínda que, pois, se fóramos americanos, probablemente o Bilop sería, sin dúbida, a gran refresco de naranxa, de limón ou de cola que beberían moitísimos americanos. Pero como somos dos peares, o vivíamos nós solos e nos chegaba ben. E aquí hai unha Galicia moza, porque aquí había moitos rapaces, moitas rapazas, e había varias escolas. Unha delas, onde está esa casa, que o dono da casa, pois, lóxicamente, era o titular, e fixo unha, onde hai un piano fermosísimo, e onde un amigo invidente, pois, toca o piano, e ademais ten un conservatorio en Monforte de Lemos. E, por tanto, aquí tamén hai música, e hai mocidade. Todas as persoas que nos acompañan, vivimos aquí, nacimos aquí, nos criamos aquí, embellecimos aquí, outros tuvemos que marchar a estudiar fora, pero certo é que todos temos esa cuarta Galicia, ademais da Galicia moza, da Galicia verde, da Galicia innovadora, que é a Galicia familiar. E iso é moi importante. A familia e a saúde é o máis importante. En fin, finalizo aí unha estrofa de unha canción de Sabina, co cual estou de acordo en casi todo, pero non estou de acordo nesta estrofa que dice: el lugar donde has sido feliz no debieras tratar de volver. Eu creo que sí. Eu creo que nos lugares onde alguén foi feliz ten que seguir volvendo. Por moito que isto non sexa o que era, por moito de que a maioría destas casas pois non teñan a vitalidade de antes, por moito que teñamos os nosos pais xa, no meu caso, a miña familia, parte dela, pois xa descansando para sempre nos peares, pois hai que volver. E hai que volver para decir que vamos a seguir traballando con propostas. As descualificacións e os reproches teñen recorridos curtos. Hai que volver porque non creemos nos dogmas nin nos prexuizos. Creemos nas respostas e na xestión. Hai que volver porque neste pobo non nos interesan as palabras baleiras. Nos interesan os proxectos, nos interesa ir construindo pouco a pouco, nos interesa o balance de cada persona. Hai que volver porque neste camiño non interesa nin a división nin a discordia. Este pobo é claramente un reflexo de que nin as administracións nin as fronteiras poden dividir as familias que aquí siguen vivindo. E este camiño hai que volver porque é un camiño no que aprendimos en que eso dos sillóns non valen para moito. No sillón se pode estar un tempo, pero se o sillón é moi cómodo, non servirás a Galicia. Se o sillón é incómodo, é cando realmente estás traballando e notando que o cargo non é realmente un cargo. O cargo é unha carga que tes que levar con dignidade e con honestidade. Sigo pensando o que pensei no ano 9, que se necesita estabilidade, que se necesita emprego, que se necesita crecemento e que todo este é sinónimo de futuro. E isto é, penso, o que nos temos que adicar. Os que nos temos que adicar, si temos responsabilidades de goberno, os que nos adicamos nos últimos anos porque a tivemos e agora que nos volvemos a poñer a disposición de Galicia, é o que nos vamos a dedicar. A asegurar e coidar os maiores, asegurar e coidar a sanidade de todos, asegurar e coidar a educación como pedra angular da liberdade do futuro, a buscar emprendementos e emprendedores autónomos, traballadores por conta allea, microempresas, medianas empresas, grandes empresas. O que nos temos que dedicar, en definitiva, é o que vale a pena. Finalizo dicindo, despois deste tempo de presidente da Comunidade Autónoma, comprenderán que
xa fun presidente da Xunta, é unha honra telo sido, aínda o son, e quero seguir sendo. Pero sí teño moi claro que isto non vai de partidos nin de candidatos. A política non vai diso. A política non vai nin de disputas, nin de enfrontamentos, nin de partidos, nin de candidatos. E aquí, en Galicia, a política vai de Galicia. Mais nada. Moitas grazas. Bueno, muchas gracias. Muy amable. Muchas gracias. Muchas gracias. Viva Oscar. Bueno, hay que poner a máscara. Bueno, vamos a coller ao quinto alcalde, coño, de Palas de Rei, que veña aquí. Nos coleccionamos alcaldes, ¿no? Sí. Somos un pobo que necesitamos 4 alcaldes para que nos organicen. Que no nos deixamos con frecuencia. ¿Qué tal? Muy bien. Bueno, muchas gracias por venir. Si tienes un esforzo aquí. Tengo un bo conselleiro de aquí de Carballera. O mellor mecánico que había